Así de sorprendido quedou Carlos Álvarez Puga ao decatarse que o acto que existía no Concello de Vilagarcía non era a presentación do autónomo ecolóxico, senón a presentación da súa homenaxe. Nunha tarefa conxunta entre os amigos e o Concello, conseguiron manter a sorpresa deixando a Carlos agradecido e emocionado. Isto é unha cousa especial, entonces creo que este tipo de cousas para a xente que traballa polo pobo si había que facelas obrigatoriamente con todo o mundo que fai cousas polo pobo, independentemente da cantidad de cousas que faga. Pero o recoñecemento é moi agradecido. Eu, desde logo, agradezco moito. Inda que se non o tuvera, non pasaba nada, tampouco. Seguimos traballando igual. Pero sí, sentime, sobre todo, emocionado. Dende a vila queren celebrar os 80 anos de Carlos homenaxeando pola súa dedicación á vida cultural e social de Vilagarcía. Así que por toda esta actividade, o Concello quere homenaxear a Carlos Álvarez Puga, un dos imprescindibles da nosa cidade, e por todos estes anos dedicados á vida cultural e á vida social de Vilagarcía, tamén ten conseguido o cariño de moitísimas persoas. Ten colaborado con cantidade de colectivos, feito infinidade tamén de colaboracións con entidades benéficas, con actuacións benéficas. A concelleira de Cultura destacou algunhas das asociacións e actos nos que participou Carlos Puga. Pase real na cabalgata, membro da comparsa O Xornal Criticón no Entroido, presidente da Cantarela, xa non sei cantos anos, Carlos, pois 40 anos de presidente da Cantarela e organizando o Autónomo Ecolóxico, unha das asociacións, por certo, máis antigas de Vilagarcía, por eso que é todo un emblema do asociacionismo en Vilagarcía este home. Membro do Coro Liceo de Vilagarcía, membro da Orquesta de Pulso e Púa de Vilagarcía, do grupo mitiquísimo Los Ibéricos no seu momento. No acto sorpresa, Carlos tamén quixo agradecer o traballo realizado por toda a xente que colabora con el, advertindo que moitas das actividades realizadas non serían posibles sen o traballo en equipo. O acto de homenaxe terá lugar o sábado 24 no auditorio a partir das 21 horas. Ademais da participación das asociacións nas que colabora Carlos, o evento, segundo anunciou o Concello, estará cheo de sorpresas.